Moi buenos días a todos e a todas. A ver, hoxe vou preparar unhos muslos de pito. Teño aquí 4 muslos de pito adobados. Unhas patacas que as vou poñer a fretir. Teño unha cebola grande picada, un vaso de viño blanco, un vaso un pouquiño máis de auga con cúrcuma e aquí teño tomate frito do que faigo eu, do que me sobra da huerta, vale? Este é do 2003. Está perfecto. Bueno, depois xa vos abro o bote porque o bote para abrirlo, pois igualmente, a ver, non quería romper. Aí va. Para que vexades, vale? Védelo, mirade como está. Estes son dos tomates que me van sobrando da huerta. Este está pelaos e pasos nun pouquiño de aceite, pouco, e depois trituro e así un pouco, pero non moito, vale? Bueno, pois hoxe vou facer estes muslos de pito con tomate e vou nos meter ao forno nesta pota de barro, vedes? Ten moitos anos, pero bueno, é moi bonita e van ir aquí para o forno coas patacas. Vou botar as patacas a fritir para botarllelas, bueno, fritoas un pouco sempre. Hai que primeiro as mete no forno, pois 15 ou 20 minutos, e despois lle bota o que seña por encima. Eu sempre as paso primeiro, tanto que seña para carne como para peixe. Fritoas un pouquiño antes, non moito, e despois xa van para o forno, vale? E vamos poñer tamén os muslos de pito a doralos ben doraditos. E despois hoxe van inteiros, 3 veces cortos, pero hoxe van así. Vamos deixar que se vaya pasando todo e despois xa. Bueno, aí xa teño as patacas e dos meus de pito que estou acabando de pasar todo. Vedes que van pasadiños. E despois hai de botar a cebola, pasala e botarlle o tomate. Bueno, iso xa vos vou dicir. Vale, para que vexedes que isto está en marcha. Isto vai quedar super rico, Queda super. Isto é unha comida de 10, por lo menos. Vamos a seguir. A ver, agora no aceite. Bueno, saquei aceite, Saquei un pouco de aceite onde pasei os muslos e agora vou pasar a cebola. E cando a cebola estiña pasada, boto o tomate e boto todo por encima. Esta sartén non é... Aquí. Agora, cando tiña a cebola pasada un pouco, boto o tomate aquí, e o viño blanco, deixo evaporar e depois boto todo por encima. E boto unha pouca de auga e depois xa vai para o forno. Xa veredes que rico queda isto. A ver, a cebola xa está pasada. A ver, tampouco ten que estar super pasada porque depois vai para o forno. Vamos a botar o tomate. Un bote de tomate. Así. Vamos a pasar un poquito. Xa lle botei un pouquinho de pimienta tamén, non moita. Así. Vamos a botar o viño blanco para que se evapore aquí, que depois xa vai para o forno todo. Así. Isto é moi fácil de facer. Unha comida fácil, rápida, metela no forno e olvidas que pode estar facendo cousas. Está no forno. Vai estar no forno como hora e media, seguramente, Hora e media, pois igual lle fai falta. Pero bueno, vamos a esperar a que evapore un pouquinho o alcohol do viño. Bueno, isto xa está, así que vamos a botar por encima. Vamos a botar todo isto por encima o pito. Bueno, estes son 4 muslos, pode ser
un pito enteiro, según a xente que señades, según a xente que señades, facedes, vale? Se sodes moitos, pois moitos, se sodes menos, pois menos. Se non tedes a de barro, vale vos igual unha pota que poida ir ao forno, non vos preocupedes que teña que ser a de barro, para nada. Agora voulle botar un pouquiño de auga ca curcuma, porque xa sabedes que no forno consume moito. Sí. Falta lle fai. Agora vou na tapar metela no forno tapada sobre media hora ou 3/4 de hora. Despois non, despois xa destapo, vale? Sí. Agora tapamos e vai para o forno. Despois xa vos digo o tempo que vai estar. Ves? Pois xa vedes, aquí xa está esta receta feita. Vedes? O pito pasadiño, as patacas tamén. Non o vou emplatar porque eu creo que aquí está de maravilla, de maravilla. Voulle botar un pouquiño de perixil por encima e creo que isto está de fiesta. Podedelo facer con outra carne, e se non tedes a de barro, pois nunha pota normal. A ver, que non pasa nada. Tampouco non hai que ter ali, xa sabedes como digo eu, non hai que ter aí todo, ni máis ni menos. Vale, corazones? Bueno, pois espero que vos gustara a receta e que aproveita todas. Ala, ahora vou na tapar, porque hai que esperar a que veñan os que comen e para que non enfríe, porque nesta de barro pois tamén tarda bastante en enfriar. Venga, un besito para todos.